significa para ti a lingua galega? Bueno, a lingua galega é un símbolo de identidade que temos todos os galegos, é algo que nos contribuye a unir como país, que crea unha identidade entre os galegos, e é algo que todos temos, evidentemente, a obriga e o deber de utilizar e de coñecer. Dito isto, eu estou completamente en desacordo coas todas aquelas medidas que intentan impoñer a lingua galega sobre calquera outra lingua, porque entendemos que a liberdade de uso de cada persona debe prevalecer sobre o que nos entendamos, sobre o que nos entendamos respecto ao papel da propia lingua, non? Pero non cabe dúbida que é un símbolo de identidade dos máis fortes que temos en Galicia, é un dos elementos, das referencias que contribúen a crear a idea de Galicia como país e como territorio no cual vivimos todos. Entón, vostede non está de acordo con ningún tipo de prexuzo? Con ningún tipo de prexuzo sobre a lingua. En ningún caso, a lingua, o que estamos falando nós, é algo que debe servir para comunicarnos, debe servir para ter unha visión de consulta, sobre todo debe servir para crear lazos de comunicación entre as persoas. Iso é máis importante, e tamén entendemos que cada persoa, no ámbito da súa libertad, debe usar a que entenda máis, que se sinta máis identificado. Vale. Cal é a súa actitude, a do partido que representa, fronte ao decrecemento do uso da nosa lingua? Bueno, é unha situación que nos preocupa como partido político, como formación política. Nos entendemos que se enmarcan uns cambios sociais que hai en Galicia. Galicia cada vez é unha sociedade máis urbanizada, e cada vez é unha sociedade que está, de algún xeito, máis aberta a influencias externas, non? E estamos vendo que, precisamente, nos campos, nos segmentos de edad, onde máis, non descoñecemento, senón onde máis galego-falantes habituais están a perder, pois é no campo voso, no campo da xuventude, non? E é realmente onde se debe actuar e non pensar que o ensino, o uso da lingua no ensino é a clave para que se manteña ese uso, non? Senón que hai, digamos, un aparato social que, en certa medida, ten maior repercusión co propio ensino, e nos entendemos, facemos unha reflexión en alto, non? Levamos moitos anos con políticas de normalización, políticas de potenciación, políticas que van a encaminarse a generar unha, entre comillas, discriminación positiva respecto ao galego, e, sin embargo, estamos vendo que non teñen un resultado. Co cual, creo que é necesario reformular e repensar as formas que estamos facendo para tentar que o galego sea unha lingua que, sobre todo os máis xóvenes, como a vos, a utilicedes con maior normalidade e que utilicedes na vosa vida cotidiana, aunque, insisto, ao final, cada unha das persoas na súa vida cotidiana e coñecendo como coñecemos en Galicia, dúas linguas, as dúas importantísimas, se use unha ou se use outra. E por que pensa que son os xóvenes os que están perdendo a lingua galega? Por unhas estadísticas, basicamente. É dicir, en calqueira estudio que se ve, se ve que na xuventude o segmento onde menos se está usando. Refírome a porque os xóvenes fan eso, se pasan a falar castelán en lugar de falar galego. Home, iso tiramos que responder vos a min e non eu a vos. É dicir, eu creo que, evidentemente, os xóvenes tes, digamos, unha percepción moito máis aberta do mundo, non? É dicir, afortunadamente, a vosa xeración, utilizar internet, as redes sociales, manexar o seu inglés, etc., vos é moito máis fácil, moito máis habitual a que tuve eu. Podo dicir que tive o primeiro contacto cun ordenador, que aquela era unha máquina monstruosa, aos 20 e pico anos, recién acabada a carreira, nos últimos cursos da carreira. A vosa xeración ten outra capacidade, tuvo outra sorte, porque vive en un momento social moito máis positivo, de ter unha ampliación nas vosas fontes de comunicación, tanto escritas como orales, moito máis ampla, e despois utilizades a que entendedes o que os gusta máis, ou que entendedes que mellor responde ao voso ideal de vida. Vostede cree que a lingua é un instrumento político? Eu creo, sinceramente, que non debería ser. Nunca debería haber sido un instrumento de loita nin de confrontación política. Pero o que tamén estuvemos vendo é que, por parte fundamentalmente dunha forza política, se intentou facer como unha especie de apropiación dese símbolo, que é un símbolo que debería ser de todos, e para utilizarlo para confrontar políticamente.
Nese sentido, creo que tamén hai que ter unha certa perspectiva histórica, non? E vos podo dicir que en Galicia houve grandes acordos sobre a lingua galega. Na época de Fraga se fixo unha lei de normalización lingüística que se sacou por consenso de todas as forzas políticas, é dicir, que é unha cosa que se saca por consenso, é algo que todo o mundo asume. Houve un plan xeral de normalización lingüística no ano 2004, quero recordar, que tamén se sacou por maioría absoluta, e comeza a haber debate político no ano 2007, cando se saca un decreto do ensino, que foi en certa medida o que rompeu esa paz lingüística que houve hasta o momento. A partir de aí, se utilizou un pouco como un referente ou como un símbolo que algúns intentaron apropiarse políticamente do mesmo, e o Partido Popular entendía que se estaba facendo un uso, nese sentido, perverso do que é a lingua galega, que pasou de ser, como se dice, un símbolo de identidade, algo que debe servir para comunicarnos, que debe servir para ser a cidadanía, a un elemento de confrontación política, non? Decir, nós somos galegos e queremos só galego, etc., e vos non o sodes, non? E a partir de aí, esa situación generou un debate no cual, supoño que vos non sodes ajenos ou axenos ao propio, é dicir, que estares vivindo nas propias aulas, pero que entendemos que se debe deixar, por suposto, a marxen de calquera liorta partidista, é dicir, non política, porque a política é todo, pero sí partidista, é si pensar que eso reflexa, ou que a lingua reflexa só a unha formación política ou a outra. Entón, vostede pensa que un partido diferente, o sea, diferente ao partido que estea ao mando, pode axudar na situación da lingua? Non entendo a pregunta. A ver, a situación do galego, dende que está o Partido Popular ao mando, pensa que cambiou para ben ou para mal? Home, nós pensamos que para ben, é dicir, a política ao final, en certa medida, é, digamos, unha acción humana no cual para diferentes situacións, para diferentes problemáticas, hai diferentes solucións, non? É dicir, para un problema social ou económico nunca hai unha sola solución, hai varias solucións. Entonces, cada forza política, para solucionar un problema, entende e defende que a súa percepción do problema e a súa percepción da solución é a mellor. Pode estar equivocado, evidentemente. Pero nós entendemos que a nosa forma de facer política respecto á promoción, á difusión e á defensa do idioma galego é moito máis positiva, porque nós intentamos non xogar coa imposición como se xogou durante certo tempo, senón que intentamos xogar, facer política, intentando convertir o galego nunha lingua que poida utilizarse en todos os ámbitos sociais e que de algún xeito, ten dito neste caso o presidente, sexa facer accións amables, non accións non amables. E cando digo accións non amables, digo, por exemplo, nunha norma que sacou na época do bipartito, poñer sancións aos comerciantes por non dar tiques en galego, que nos parece que é algo que genera un efecto perverso, non? Hai un bello refrán que seguramente vos teredes oído, que a veces hai amores que matan, non? E a veces certas políticas generan os efectos xusto ao contrario do que perseguían. E nós pensamos que a veces a forma de querer potenciar e de querer promocionar e de querer favorecer o uso do galego, ao final o que generou foi efectos contrarios, non? E en ese sentido, o propio decreto do galego, ano 2007, feito por bipartito, o que generou foi ese efecto contrario, é dicir, unha idea de rexeitamento no uso hacia a lingua, que ao final é o peor que lle pode pasar. E vostedes que fixaron para promocionar a lingua galega? Home, vamos a ver, nós históricamente xa comentei que fixemos unha lei como partido político, como formación política, fixemos un plan de normalización lingüística, unha lei de normalización lingüística, porque foron, digamos, ratificadas e aprobadas por unanimidade. Na actualidade, nós o que fixemos foi intentar apagar unha situación que víamos que non era positiva para o galego. É dicir, víamos como se estaba impoñendo unha certa liña baseada en certa medida na imposición lingüística, sobre todo no ensino, e había unha especie de focalización de todo o que ten que ver ca promoción da lingua galega só e exclusivamente no ensino. Pois o que fixemos foi ese decreto, en certa medida, sacarlo anulado e impulsar un novo decreto no cual nos apostamos claramente en ese novo decreto porque haya unha igualdade das linguas e por generar un ambiente social favorable, é dicir, non actuando só no ensino, senón trasladando, digamos, accións en positivo a outros ámbitos, por exemplo, o ámbito
da xuventude, o ámbito dos máis novos, o ámbito empresarial, social, etc. Pero insisto, partindo sempre da base de que se fai unha política excesivamente agresiva ou que intenta condicionar a libertad do individuo de falar da lingua que quere, eso pode ter efectos perversos, efectos que generan un maior rexeitamento ou generan efectos contrarios aos que se pretenden. Pero entonces vostede non está facendo que decrezca, está todavía facendo máis que decrezca o uso da lingua galega, porque non están impoñendo, entonces están deixando que o castelán se impoña. Ningún político, en ninguna política pode impoñer a ti ou a min que falemos nunha lingua ou noutra. Pero si axudar. Si axudar, por suposto, e este goberno está facendo, evidentemente, como todos os gobernos. Outra cousa é que o fagan mellor ou peor, ou que os efectos sean bons ou sea, positivos ou negativos. Porque, ao final, ti nas túas relacións sociales, ou eu nas miñas relacións sociales, con meus amigos, con miñas mozas, ou ti cos teus mozos, ou cos teus familiares, ti debes ter o direito a utilizar a lingua que te quere. Ou un goberno, a política non pode chegar a esos extremos. Ora ben, a partir de aí, o que sí se debe facer é que se xenere un entorno social onde non se interprete que falar galego pois é ser dunha formación política ou doutra, ou que o galego é, digamos, unha bandeira dun partido político e non doutros, porque entonces aí, en certa medida, estamos facendo un uso perverso do que é a lingua como tal. Entonces, en ese sentido, nos entendemos que a nosa forma de actuar, que estamos facendo dende o inicio da legislatura ata agora, estamos, de algún xeito, potenciando ou generando un ambiente favorable. Ahora ben, nin este, nin ningún goberno ten a capacidade, e esperemos que nunca a teña, de chegar a decidir o idioma que fala cada persona, pois estaríamos nuns regímenes absolutamente de